proxecto maravilloso, desde o cal lle falamos. Baixo o título de Vixencia e legado de Ramón Otero Pedrallo, diálogo e reflexión contemporánea, la región organizou unha xornada homenaxe ao patriarca das letras galegas. É imposible entender a cultura galega sin Otero Pedrallo, é imposible entender a Otero Pedrallo sin entender a Ourense, sin entender o cerne da ourensanía que aquí reside. Por iso, quero felicitar ao director, ao presidente de toda a corporación e do foro La Región. La Región, unha vez máis, demostra a altura de miras a hora de potenciar o que foi un dos seus articulistas de máis sona e históricamente máis relevantes, as columnas do Otero Pedrallo, as súas referencias sempre ao Ourense antigo, a historia de Galicia pensada e concebida desde Ourense, a importancia da paisaxe, vai ser todo analizado aquí, o do Ramón camiñante, o do Ramón que vai pisando o territorio que como xeógrafo ten que describir. Se Fontán lle puxo cara á nosa patria describindo esa carta xeométrica histórica que na describe sobre o papel é don Ramón Otero Pedrallo, cunha mestría impresionante. Non hai cousas vellas nin novas, hai soamente cousas vivas e mortas, e non as determina a idade, senón o sopro interior que as anima. Otero Pedrallo, ensaio histórico sobre a cultura galega 1930. Un intelectual completo, un home de pensamento, un home de acción, capaz de conexionar, de conectar ca literatura, a xeografía, a política, a educación, o compromiso ca súa terra. En definitiva, un humanista. O director do Arquivo Histórico Provincial disertou sobre a Guía de Galicia, convidando as novas xeracións a mergullarse nela. A Guía de Galicia de Otero é verdadeiramente perenne. Podedes ollar unha parte, non necesariamente toda, e apreciar como moitas das cousas que el dicía permanecen na nosa cultura. Ten unha parte xeográfica inicial máis complexa, pero bueno, que non ten por que verse, pero despois é moi interesante como vai facendo os itinerarios dando pinceladas de todo o territorio galego cunha especie de mapa sentimental que eu creo que é perceptible para calquera xeración. E precisamente as voces novas tamén tiveron o seu oco aquí. A mellor colección de materiais pedagóxicos do Centro Histórico Galego é o que temos aquí, o cal está perfectamente organizado e catalogado. E por iso foi posible facer este proxecto. Este proxecto fixémolo co principal obxectivo de investigar a vida académica de don Ramón Otero Pedrallo, como alumno, claro está. A xornada celebrouse no Paraninfo do IES Otero Pedrallo, un lugar que, ademais, é xa un museo en sí. A partir de fineiros dos anos 90, unha serie de profesores decidiron museizalo, levando un traballo moi importante e convertindo este centro nunha das seccións do MUPEGA, do Museo Pedagóxico de Galicia. Estuvo nunhas salas perfectamente museizadas, na planta baixa deste centro, pero que quizá esas salas estaban pensadas para ter unha persona sempre para abrir e ensinar, e esa persona obviamente non temos os recursos para facelo. Pois chegou o confinamento, decidimos que necesitábamos espacio, e nunha decisión arriscada decidimos sacar o museo desas salas, esas salas aproveitalas para facer un novo aula e museizar o instituto completamente, de tal maneira que o museo está integrado na arquitectura do centro, e toda a cidadanía ourensana desde aquel momento eu creo que ten moito máis acceso a él que antes.